Moi boa xentín, estamos de volta en Ouqué. Queremos arrancar xa esta nova tempada con entrevistas de volta tamén ás autoridades políticas do momento, e neste caso pois empezamos por un cargo que hoxe de rabiosa actualidade, porque ven de ser escollido, neste caso. Bueno, é unha persoa que ostenta varios cargos, ahora falamos del, presentámoslo un pouco para que non o coñeza. Neste caso, Álvaro Vila está connosco no estudio de Ouqué. Álvaro, encantadísimo de que estés connosco. Encantado de estar aquí con vosco. Bo día. Creo que, bueno, neste caso tú eres alcalde de Taboadela, eres deputado provincial, portavoz na Deputación, agora recén escollido secretario provincial do Partido Socialista da provincia de Ourense, despois dunhas primarias que agora falaremos delas un poquinho ese proceso de como foi, pero a min dá má sensación de que polo feito de estar na Deputación hai moita xente que creo que se esquece de quen representa na Deputación aos cidadáns. Para evitar eso, quen é Álvaro Vila? Podes te presentar? Sí, perfectamente. Bueno, eu son, como ben dicías tú, son alcalde de Taboadela de fai 6 anos, despois de un período importante na oposición, Sí. donde acadamos a alcaldía de Taboadela despois de 47 anos, non de goberno do Partido Popular, sino 47 anos da mesma persona gobernando no Concello, que era Manuel Gallego Vila, bueno, ca dificultades tremendas de acadar a alcaldía. Entonces, naquele momento, pues, indudablemente, pues, chegamos cunha ilusión moi forte á mesma, e donde cambiaches totalmente a fisionomía do propio Concello, tanto a física no propio Concello, como despois toda a política xeral que había no Concello. O Concello había unha eiva moi importante en todos os niveles, de punto de vista medioambiental, cultural, de infraestructuras, punto de vista de dinamizar o Concello. E como digo eu, agora o Concello está vivo. Agora a xente participa nas actividades, participa en todo o que facemos, e vemos. Posteriormente, os compañeros pois pensaron que podía ser diputado provincial, me escolleron diputado provincial, e neste último mandato, pois, como ben dicías ti, pois tamén portavoz da Diputación. Portavoz da Diputación, bueno, e agora nesta nova encomenda que tamén lle chega, non? Que tamén lle chega, sí, pero, bueno, tamén lle chega, despois xa falaremos, Sí. que chega, pero, bueno, estruturándose, contando con equipos... Pero falamos agora xa de paso. Que é o primeiro que vas facer como secretario provincial do PSG de Ourense? Está no momento, eu creo que complexo, vimos de resultados non bons ou malos directamente en diversos comicios electorales. Entendo que tamén confiar nun alcalde. Bueno, a outra candidata tamén era alcaldesa. Sodes os representantes dos que foron capaces de ser un revulsivo en concellos rurais, particularmente contra o Partido Popular, que evidentemente ten moitísimo poder na provincia, pero xa tomado o mando, que vais a facer oficial nun congreso próximamente as próximas xornadas, que é o primeiro que vas facer como secretario provincial? Vamos a ver, agora estou na confección, digamos, do que é a executiva que me vai acompañar o vindeiro de Azoito, que é cando é o congreso. Sí. É dicir, eu vou contar con un grupo de homes e mulleres, cando falaba antes de que hai moito traballo, dun equipo en que cada un vai ter a súa función determinada dentro desa executiva. Sí. Mais alá de representar territorios que tamén, de representar sectores que tamén, pero vamos intentar dinamizar o que é todo as agrupacións locais, que é o que nos van dar fortaleza de cara aos vindeiros eleccións, que son as primeiras que nos van presentar, son dentro de 2 anos, que van ser as eleccións municipais. Sí. E intentar coller o máis pulso posible, a máis forza posible nesas eleccións municipais. E o obxectivo primordial que me presentei, que quero acadar nesta nova etapa, é que o partido entenda que nós temos que ir todos xuntos nos procesos electorais. É dicir, eu non digo nada novo, si evidencio que había unha falta de sintonía entre moitas estruturas do partido, Sí. e ese é o obxectivo primordial. O obxectivo principal é que a estrutura do partido entendan que dentro da súa autonomía, executiva provincial, executiva local, executiva autonómica e distintas executivas locales da provincia, Sí. dentro da súa autonomía, pero a hora de ir ás eleccións temos que ir cun proxecto común, cun proxecto todos xuntos
porque nese ir todos xuntos está a nosa fortaleza. Entendo que nese sentido refireste a que, bueno, hubo certa división na militancia e creo que onde máis se ve é na diferencia entre a militancia da cidade, que é a máis numerosa, é a agrupación con diferencia máis numerosa da provincia, co resto das agrupacións de toda a provincia de Ourense. Parece que, e mesmo vese tamén nas votacións destas últimas primarias, onde boa parte da provincia apostou pola outra candidata, decantouse por ti, apostou, bueno, quero dicir, evidentemente houve votos para ambos en toda a provincia, pero que ela gañou en certos núcleos máis rurais, en cabeceiras de comarcas, sen embargo, foi a cidade que decantou a balanza en favor túa. Vese unha división palpable e eu entendo que o que estás plantexando é tratar de arranxar isto. Complicado cando en inicio iban a ser 3 candidaturas, a túa como que se definiu como de terceira vía. Que é a terceira vía? Como se arranxa isto? A ver, te explico. A terceira vía non existe. A terceira vía... a terceira vía non existe. A terceira vía non existe. Deixámolo aí. Sí, a terceira vía foi un movimento, sí, que da que eu formaba parte, fai aproximadamente 8 anos. Bueno, un movimento, digamos, de opinión e todo demais, e a través disso se conquiriron algúns resultados, pero bueno, xa fai moito tempo que deixou de existir. Con respecto ao que me dices tú da división da provincia e da cidade, non é así tal como se quere plasmar, é dicir, no conxunto da provincia, exceptuando a cidade, ¿sí? A diferencia foi de 30 votos, o sea, simplemente 30 votos a favor, digamos, da outra candidatura, neste caso de Patricia. E na pregunta está a resposta. Cando a outra candidatura se nos intenta afear, digamos, que o resultado ha caído finalmente, é porque dúas faccións ou dúas sensibilidades distintas da cidade de Ourense se puxeron de acordo, é que eso é precisamente o que intento acadar, os acordos, o diálogo, o chegar a un acordo entre a provincia e a cidade de que o objetivo ten que ser común. E iso xa se daron os primeiros pasos nestas eleccións, se vai dar o segundo paso na configuración da executiva, sí, e se vai dar o terceiro paso, digamos, na realización do día a día posterior a esta executiva. Eso que comentas, entendo que te refires a ese comunicado final tras perder Patricia Domínguez pues, as primarias, dito claramente, porque foi así. O comunicado tamén yo comentei a Natalia cando falei con ela, que vai se ver posteriormente, pero bueno, comentámoslo xa. Este comunicado parece que afea diversas cousas, e entre elas que ese acordo que tú defendes, entendo, era entre dúas faccións que como que non son realmente contestatarias ao PP. Quero dicir, é o que dá a entender ela, que realmente buscades un entendemento co PP cando o que habría que facer é unha oposición máis forte. É o que entendo das súas palabras. E non sei se tú fas ese diagnóstico. Vamos a ver, é o que fai fincapé en dúas cousas. Unha, no entendemento que se deron os primeiros pasos, como dicía antes, entre distintas opinións que había no partido, sí, tanto na cidade como na provincia, sí. E por outra parte, faía tamén un fincapé no tipo de oposición que estamos facendo no Grupo Provincial Socialista. O Grupo Provincial Socialista temos que contextualizar como estaba a situación. Cando eu fui portavoz, o sea, resultei portavoz fai 2 anos no Grupo Provincial, viñamos de 33 anos, 34 anos de baltarismo puro e duro na Diputación Provincial de Ourense, sí, donde o 80% dos fondos da Diputación se distribuían unilateralmente a alcaldías do Partido Popular. Eso sufríalo como alcalde de Tabodela? Por suposto. O sea, eu poño o exemplo de Tabodela. Tabodela viña recibindo anualmente, como todos os outros concellos, é dicir, sobre 78.000 ou 80.000 euros todos os anos. É dicir, foras Tabodela, ou foras o Barco, ou foras Carballiño, que teñen 15.000 habitantes. E despois, todas as outras nominativas que che podía chegar, se che chegaba algunha, era, digamos, de casualidade, cando os fondos todos se repartían unilateralmente os concellos do Partido Popular. Defendes entonces que ese entendemento que chegas co líder actual da Diputación é porque eso cambiou? Entendo. Cambiou, vamos a ver. No momento en que nos tomamos posesión, sí, na primeira reunión
bueno, de protocolaria que tuvemos co presidente con Luis Menor, co presidente da Diputación, sí. eu lle fixen ver de que tíamos que cambiar esta situación, que non podíamos seguir nesta distribución unilateral dos cuartos. El me dixo que, bueno, que sí, que entendía a nosa situación, pero que o ano pasado, o sea, que nos tomamos posición en junio, que era moi prematuro para cambiar nos orzamentos. Eu dixen que o noso grupo estaba disposto, que eu puñía a traballar o noso grupo no mes de agosto, e que a principio de setembro tiña unha proposta para facer un reparto equitativo en criterios objetivos na Diputación. E me dixo, faino. O noso grupo traballou durante todo o mes de agosto e a principio de setembro tiña encima da mesa un proxecto para repartir ese diñeiro. Nos considerábamos que tiña que ser como mínimo o 20% do orzamento da Diputación e con criterios objetivos a todos os concellos, os 91 concellos da provincia, exceptuando a capitalidade. Sí. Así o fixemos, empezamos a negociar, eles empezaron en 12 millóns a oferta, ao final, despois de varios encontros, varios debates, chegamos a 17 millóns de euros para repartir, máis 3 comprometidos na primeira modificación de crédito. É dicir, chegamos a 20 millóns de euros o ano pasado a repartir con criterios objetivos na Diputación de Ourense. Si eso se me quere afear como chegar a indudablemente chegar a acordos, pero que son uns acordos moi beneficiosos para a provincia. E que neste momento en lo que levamos 18 meses de mandato, os concellos do Partido Socialista acadaron 20 millóns de euros de financiación propia para os seus concellos. E antes non tiñamos absolutamente nada. Entonces, eu sigo defendendo a posibilidade de acordos, e cando non hai acordos co Partido Popular, os afeamos e o dicimos, pero sin a demandas nosas, porque eso temos que tamén poñer en riba da mesa máis cousas, o sea, conseguimos un plan de estradas que vai nestes momentos 5 millóns de euros. Conseguimos financiación pos conservatorios dos concellos que teñen conservatorios de música que non tiñan financiación. Conseguimos un plan de vivenda tamén para merca rehabilitación de vivenda, que tampouco había na Diputación e que nin tanto Bloque como Partido Popular se opoñían ao mesmo. Conseguimos ese plan de vivenda. Entonces, se nós propoñemos medidas en base a ben para os concellos, ben para a veciñanza, e adquirimos ese tipo de acordos, pues, indudablemente, pues, tú chegas un momento en que tens que firmar ese acordo. Haberá quen considere, ou igual a visión que ten a cidadanía, que igual, claro, que sodes a cabecilla da oposición, sodes o segundo partido máis votado que ten representación no Pazo Provincial, e poder aparecer que realmente non se está facendo unha oposición suficientemente dura a un PP que se leva gobernando pues 40 todos os anos da democracia aquí no organismo provincial. A quen pense eso, que lle dices? No, moi claramente, é dicir, o objetivo do Partido Socialista é gobernar. Gobernar todas as institucións que pode, sea nos concellos ou sea na Diputación. Cando o Partido Socialista teña números e pode gobernar a Diputación, vai gobernar a Diputación. Pero mentras, eu creo que os ciudadanos tamén nos alixen, os representantes públicos, para fagamos política en beneficio dos veciños. En beneficio dos veciños. E se nós consideramos que a vivenda é un problema e presentamos unha moción na Diputación porque queremos que é un problema e que a Diputación ten que financiar tamén parte dese problema, pois se nos acepta, temos que firmar ese acordo, indudablemente. E iso non impide que fagamos a oposición dura co Partido Popular, pero o que non vamos facer en ningún momento é unha oposición del no por el no. Porque eu creo que o cidadano non é o que busca. Os ciudadanos buscan tamén e nos alentan moitas veces a que cheguemos a acordos nas institucións. E para dicir non por el non, pois oi, non fai falta tampouco. É dicir, que vale calquera para facer el no por el no. Entonces, nós vamos seguir facendo política de acordos, política de beneficios por os concellos, política de beneficio por cidadano e política, indudablemente, que nos axude a dinamizar o que é a provincia. E cando tiñamos que dicir que non, o dicimos que non. Tendo en conta a situación de agrupación local na cidade que bueno, tuvo un resultado tamén que non foi o desexado, por dicirlo así, nas últimas municipais, e iso condiciona moitísimo tamén o reparto de deputados na Deputación, tamén no sentido de que os que ten Gonzalo Jácome é polo resultado que ten na cidade,
tal é así, que ten 3 deputados dos 25, se non me equivoco, que ten a Diputación, só co resultado da cidade, tal é a importancia da cidade de Ourense no conxunto da provincia. Hai posibilidade realmente de que o Partido Socialista poida presidir a Diputación sin necesidade de que Jácome estea nesa aritmética? Vamos a ver, neste momento non. Neste momento, indudablemente, ten 3 diputados. Indudablemente, neste momento habría que contar con Jácome, pero cousa que non valorades en ningún caso, ou sí? No, neste momento non se velumbre, digamos, ningún tipo de posibilidade. É dicir, o ves o Partido Popular e Democracia Orensana cada vez máis cómodos no acordo, no pacto que teñen entre eles, tanto na cidade como na Diputación, e non ves ninguna posibilidade. Que pasa? Como dicías tú, nós temos que fortalecer os resultados da cidade de Ourense. Indudablemente, nestas últimas se perderon 2 diputados provinciais no Partido Xudicial de Ourense. Recordemos que o Partido Xudicial de Ourense é Ourense Cidade, a comarca de Celanova, a comarca da Limia e a comarca toda de Ourense tamén, para Dausil incluído. Entonces, os resultados da Ourense Cidade ponderan muchísimo no resultado global de... Entonces, nós temos que recuperar músculo na cidade, pero vámoslo recuperar. Ahora vamos facer en entendemento entre as institucións, é dicir, institucións non, digamos, organizacións dentro do partido, como é Ejecutiva Galega, Ejecutiva Provincial, Ejecutiva Local, e temos que ir todos conjuntamente co candidato ou candidata que se elixa posteriormente a cidade de Ourense. E temos que recuperar o pulso, claro que temos que recuperar o pulso, temos que recuperar eses 2 diputados provinciais que se perderon nestas últimas eleccións municipais. Quen pode ser un candidato bo para a cidade? Non me atrevo a dicir eso. Tú sabes que no Partido Socialista se dotou dun instrumento como son as primarias, sí. Entonces nese momento, pues, cando os compañeros ou compañeras decidan dar o paso a presentarse as primarias, pues, o partido decidirá e tal. O que si teño moi claro é que o que elixa a militancia, o que elixa o partido, vamos ir todos a reo a que sea un posible alcalde ou alcaldesa da cidade de Ourense e ter os mellores resultados posibles. Podería pensar, moita xente vendo últimos resultados do Partido Socialista no conxunto da provincia que queda un terreo ermo para ahora Álvaro Vila, novo secretario provincial, que ten que patear moita provincia para recuperar forza en moitísimos concellos que son vitais para disputar diputados nalgún caso, non? Como pensas facelo? Quer decir, levantaste pola mañá e dices, eu teño toda a provincia por diante. Sí. Como arranxamos isto? Vamos a ver, a dificultade é enorme. Sei perfectamente cando me presentaba a secretario provincial o reto que temos encima da mesa. Sí. Pero tamén é verdade que eu conozco toda a provincia. Eu levo 30 anos militando no Partido Socialista e poño nombre e apellidos a todos os actores importantes que ten na provincia de Ourense, tanto alcaldes como portavoces como demais. Nós estábamos recorrendo a provincia toda a través do grupo da Diputación, que estábamos presentando mocións nos distintos ayuntamientos. Conozco perfectamente e sei as dificultades que hai e sei os problemas que hai. E agora falta poñer solución, indudablemente. Sei que temos comarcas moi debilitadas orgánicamente, sí, con moi pouca presencia nesas comarcas, e que non é fácil nestes momentos que a xuventude e a xente, a veciñanza, se acerque, digamos, á política en xeral. E a Partido Socialista en particular. Pero temos que conseguirlo, indudablemente. Nestes casi 2 anos que leva Luis Menor á fronte da Deputación, que balance faz deste mandato e en particular si ves que hai posibilidade de seguir tendo ese entendemento con el ata o final da legislatura do mandato, mellor dito? Vamos a ver, nos hasta ahora, hasta esta última modificación de crédito que houve fai apenas un mes, 3 semanas, estábamos tendo un diálogo bastante fluido que nos chegaba a chegar, digamos, a algún tipo de acordo e a outras tamén disensións. É dicir, temos moita diferencia, unha diferencia abismal ca política que está seguindo o Partido Popular na provincia. Pero sí é verdad que era un diálogo fluido e que nos permitía, digamos, a chegar a un acordo de mínimos como estábamos facendo. Sí é verdad que nesta última modificación ese acordo non foi tal, así o afeamos, así o fixamos ver no propio pleno. Sí. E a partir de agora, eu, como dicía antes, vexo moi cómodos a Democracia Orensana e o Partido Popular. Indudablemente, eso lle faguerá ver, ou lle fai ver ao Partido Popular que xa non depende desas maiorías do Partido Socialista na Diputación. Si el considera que se vai apoiar en Democracia Orensana e non vai
intentar continuar ca seno do diálogo, pois indudablemente os acordos van ser máis difíciles. A escolla dos deputados provinciais non é igual que a dos concelleiros para a xente que non nos saiba, que eu creo que hai bastante máis da que pensamos. Esta é unha escolla indirecta polos votos das municipais. Polo tanto, o importante son as municipais para despois escoller eses deputados que deciden a maioría e deciden o presidente. Claro, pero pode ser que igual por unha vez os partidos da oposición decidan crear un liderado que poida ser unha alternativa real. Quer decir, de presentar realmente alguén, por decirlo moi vulgarmente, de candidato á presidencia da Deputación, cando creo que non se adoita a facer, porque iso é unha decisión despois e hai que decidir os deputados provinciais que van ser, pero claro, levamos moitísimos anos de Baltar, dun Luís Menor que entendo que trata de afianzar o seu liderado e que moi probablemente se presente como decíamos, a reelección, aínda que a Deputación non se elixe directamente. Considerades eso, que realmente haxa que asentar un liderado de oposición e de alternativa na Deputación? Bueno, tú ben sabes que na Deputación estamos representados 4 forzas políticas, é dicir, o Partido Popular, Democracia, BNG e Partido Socialista. Correcto. Entón, cada grupo político fai, digamos, as súas propostas, tanto de nas municipales como posteriormente de diputados provinciais, e a través de aí, como tú ben dicías tamén, é unha elección indirecta, non? O sea, o tema de diputados provinciales. Entonces, eu creo que non existe esa posibilidad de ir cun precandidato anterior a municipais. Si hai a posibilidad de que unha vez feitas as eleccións municipales, unha vez elegidos os diputados provinciales, se poden chegar a acordos que sustituyen, digamos, a presidencia, digamos, do Partido Popular. Claro que se pode fazer. Correcto. Xa para rematar, voltamos ao resultado das primarias, mirando xa este congreso que está por vir nesta próxima semana, o 18, non? De maio. Estades traballando, vades facer por integrar a persoas que apoiaron a outra candidatura nunha executiva que neste caso líderes tú? Eu dicía tendo en conta, discúlpame, tamén digámoslo así, con moita precaución, a belixerancia que tuvo finalmente Patricia en algunhas declaracións, é posible? Vamos a ver, eu dixo o día das eleccións, cando comparecían en certos medios, que aí hubo un ganador moi claro, que foi o Partido Socialista. É dicir, aí non ganou Álvaro Vila, nin perdeu Patricia, aí ganou o Partido Socialista. E vai ganar o Partido Socialista, indudablemente. É dicir, eu, como dicía anteriormente, conozco perfectamente o partido, sí. Sei a xente que me pode ser positivo na contribución, digamos, dunha executiva, se van ver moi renovada esta executiva, se vai sentir todo o mundo integrado nesta executiva, e, por suposto, o vamos facer. Integrades alguén da candidatura que... Sí, totalmente. Sí. É dicir, a integración xa está feita desde o día que se ganou as eleccións. Sí. É dicir, do día en que foi o resultado, xa está a integración feita. O que sí, eu me vou responsabilizar absolutamente da executiva que faga. E, por suposto, a integración vai ser naqueles territorios, naqueles concellos, naquela xente que me vai aportar na línea de traballo que vou marcar. Perfecto. Álvaro Vila, xa para rematar, vouche facer un pequeno agasallo. Vamos a facer a xente que veña por aquí. O anterior presidente da Deputación tiña un lema que utilizaba en pulseras, en stands, en o que fose, que era a ourensanía, non? A min gustame a ourensanía, pero igual, se algún día eres presidente, podes levar isto de ourensanía da boa. Perfectamente. Xa cada quen que pense cale a mala, cale a boa, eso xa non o dicimos nós. Perfectamente, faguerei gala da ourensanía que me... muchísimas gracias por a... Nada, isto é unha pegatina moito conto con lema noso, porque conto temos un rato, xa o ves. Bueno, pero o conto é necesario tamén, alegría. Estes procesos hai que leválos con alegría tamén, máis a do traballo, pero hai que leválos con alegría. Perfecto. Álvaro, gracias por estar connosco. Moitas gracias. Voltaremos a vernos seguro. Perfecto, moitas gracias. Gracias a ti.